Primeiramente, moitas grazas, grazas infinitas por estar aquí, porque entendo que son tempos moi raros, descoñecidos, agradezo moito a vosa presencia. Bueno, porque eu basicamente vou falar da sociedade tradicional. A ver, xa toque, porque aquí xa podí. Es que arribar o micro, Hola, vale, primeiro. Bueno, pois, dicía que eu vou falar, vou facer unha breve, espero que sexa breve, presentación sobre a muller na sociedade tradicional galega, a nivel etnográfico e histórico, vale? Como foi a historia da muller na nosa sociedade a través da historia, non? Bueno, comenzamos por a base, non? É dicir, que entendemos por sociedade tradicional? Bueno, os estudosos, os sociólogos clásicos distinguían o que era a sociedade tradicional da sociedade moderna e industrial, non? É dicir, hai unhas reglas e uns costumes fixados no pasado que se teñen que respetar. Hai un respeto pola tradición, a palabra tradición. Cando empeza a tradición non se sabe, son saberes e costumes acumulados a través do tempo que son aceptados pola sociedade para seguirlos como tal, non? Nestas sociedades tradicionais, bueno, en Europa a sociedade tradicional era basicamente campesiña e mariñeira, non? O sea, os sectores primarios da produción. Despois, no século XVIII, viría a revolución industrial, viría a industria, virían as fábricas, viría a emigración do campo á cidade. En zonas de Europa como Inglaterra, Francia, Alemania, isto empezou a dar no século XVIII. Aquí en Galicia tardou moito en chegar o que os sectores distintos do primario, non? Entón, a sociedade tradicional enténdese que aquí en Galicia é a campesiña e a mariñeira, porque eran os nosos sectores económicos principais. Estas sociedades tradicionais, campesiñas e mariñeiras, teñen unhas normas e códigos sociais moi rígidos, é dicir, son normas que se teñen que cumplir a rajatabla. Non hai unha marxe ao individuo, senón que a comunidade e a sociedade marca a vida do individuo, non? Despois, tamén hai que anotar que a sociedade tradicional normalmente vai asociada, porque hoxe vivimos nun mundo global no que hai moitos máis matices, entonces a sociedade tradicional é a rural en contraposición á sociedade urbana, as cidades, non? E aquí en Galicia, escoitase ben? Sí. Ás veces, non? Sí. Bueno, entonces, aquí en Galicia a sociedade foi predominantemente rural ata os anos 60, non? Nos anos 60 empezou a haber unha emigración bastante evidente do campo á cidade, non? De feito, aquí as miñas informantes, que estou moi contenta de velas aquí nesta reunión, nesta xuntanza, moitas delas empezaron a traballar precisamente a portallera a partir dos anos 60. Ven nas fábricas, moitas delas no textil, cosendo. Por exemplo, no caso de Luisa, estudou unha carreira, foi maestra, pero, bueno, o arco temporal situámonos máis ben nos anos 60, non? Anteriormente, as mulleres quedaban no rural, non? Ben, en Galicia, a realidade é máis complexa do que parece, non? É dicir, temos unhas normas basadas nas tradicións, pero as tradicións varían según a zona do territorio no que nos atopemos, non? Non é o mismo a sociedade tradicional aquí en Lalín, por exemplo, en Cangas do Morrazo, non? Que a xente basicamente vive do mar e da vida mariñeira, non? E despois tamén gustaríame falar de que hai un mito aquí en Galicia que di que a sociedade galega é matriarcal, non? Bueno, se meternos moito no que é o patriarcado ou matriarcado, que nos levaría, eu creo que outra xuntanza, podemos dicir que a sociedade en Galicia é
patriarcal, pero con moitos matices, porque non é o mesmo a sociedade patriarcal de Galicia que a sociedade patriarcal de Castela, por exemplo, non? Aquí as mulleres teñen, por exemplo, dereito á danza, dereito as nais solteiras, por exemplo, tiñan dereitos que non tiñan outras partes do Estado español, etc. Isto iremoslo falando agora a medida que avancemos a nosa exposición. Bueno, aquí incluí un epígrafe que se chama A muller e a casa porque, evidentemente, a muller na sociedade tradicional era o pilar da casa. Isto foi corroborado en moitas entrevistas que fixen. Aquí en Doade tamén, entre as nosas informantes, é un dato totalmente evidente. A muller é o pilar da casa. Pero que entendemos por casa? A casa vai máis alá do que é o edificio físico, das 4 paredes e do tellado. A casa inclúe o que é o edificio, pero tamén inclúe o que é as terras de labranza, inclúe o gando, inclúe as ferramentas, inclúe todo o que sexa susceptible de crear unha produción. E despois, os membros da casa están formados pola familia, pero a familia, que entendemos por familia na sociedade tradicional? A familia hoxe en día é moito máis reducida que nos tempos pasados, Hoxe a familia, por exemplo, no contexto urbano, redúcese os pais, os fillos e se acaso algún avó que convive, Pero antigamente a casa era moito máis amplia, incluía que eran os pais, os fillos e os avós. E adicionalmente podía ser que houbera irmáns solteiros, O sea, os tíos solteiros, Tíos solteiros, tías solteiras. Todas estas persoas incluíanse no que era chamado o grupo doméstico. E o grupo doméstico traballaba na casa según diversos factores, o que nos chamamos a división do traballo, que estaba o traballo dividíase según o xénero, o estatus e a idade. É dicir, o pilar era a muller, a que levaba a dirección era a muller. Sen embargo, todos colaboraban en maior ou menor medida. Os nenos, por exemplo, cuidando do gado, os avós cuidando dos nenos, etc. Agora, tamén quería resaltar aquí que o traballo da casa é o traballo invisible. Isto nas entrevistas tamén foi moi resaltado polas mulleres que entrevistamos aquí en Doade. Que significa isto do traballo invisible? O traballo invisible, se non se ve, non existe. É dicir, ese traballo intenso, continuo, esclavo na casa non é recoñecido como debe. É así. O sea, o home traballa fora, eso dicíamos varias informantes, o home traballa fora, ten un sueldo, ten un recoñecemento, tal, e nós traballemos ou non traballemos na casa, tamén temos que, fora temos que facer o da casa. O cal é traballo doble, ou triple, dependendo dos membros que haxa, Ese traballo non era hoxe non é tampouco considerado como debe, É o traballo invisible. Entonces, tendo en conta o que acabo de dicir, de que o traballo na casa dividíase entre os membros, hai que falar dunha tipoloxía dos traballos. Había uns traballos que eran feitos exclusivamente por mulleres, tradicionalmente. Despois están o que se chaman os traballos extras, que despois falarei do que son, os traballos agrícolas e os traballos ceremoniais sociais. Vale? Empezaremos cos traballos exclusivos das mulleres. Solamente as mulleres, na tradición, eran as que cuidaban e limpaban da casa, as que facían a comida, as que lavaban a roupa, as que cuidaban e educaban os fillos, as que cuidaban as persoas maiores. Despois, adxunto aquí, cuidado de aves de curral e porcos, vou explicar isto agora, administraban a economía familiar e o traballo derivado do liño, que me pareceu moi interesante porque aquí creo que na casa do patrón vin unha sala entera dedicada ao liño e que vamos a falar do traballo colaborativo cando se facía a roupa,
eran traballos que non se concebía que foran feitos polos homes, tiñan que ser feitos polas mulleres, e así se aceptaba como tal, non había discusión, vale? Entonces era a vida diaria, era a vida cotidiana, era ocuparse dos outros membros da familia, non? Varios informantes, unha informante en particular falábame, non, é que, claro, o home viña de traballar fora, eu tamén traballaba fora, porque traballaba na leita, traballaba cuidando as vacas, traballaba non sei que, e ainda por riba tiña que chegar a casa e facer a comida, ou deixala feita, e despois o home sentábase na mesa e eu tiña que servir. Eu non se ocupaba de nada. E ese traballo era traballo diario, que facíamos todos os días, que non se vía. Dice, era traballo que, claro, non se consideraba para nada, dice, porque era un traballo que se facía, pero que se desfacía, que había que volver a facer. E así todos os días, non? E despois hai outra informante que di que ese traballo, dice, é un traballo que debería ser considerado traballo, non unha obligación, non é... debería ser considerado como un traballo como outro calquera, non? Moi importante. Entonces, as mulleres propiamente son conscientes de que é un traballo que non é valorado e que se debería valorar, non? Aquí incluyo os traballos estas na segunda parte. Aquí, en cuidado de aves do curral e porcos, administración de economía familiar, comida, aquí quero matizar algo, que aparte do cuidado do que a familia, a roupa ou o axuar doméstico, era importante que as mulleres administraran a comida, non o diñeiro, a comida, os recursos de subsistencia, non? E despois, o traballo derivado do liño, apunto aquí porque hasta ben entrado o século XX, as mulleres eran as ocupadas exclusivamente do traballo derivado do liño, non da produción do liño. O liño era un traballo, a produción do liño era un traballo comunitario entre veciños, pero o traballo derivado do liño, que era fiar, que era texer, que era facer a materia prima con que se facía a roupa, era exclusivamente das mulleres, non? Entonces, especialmente antes tal. Entonces, porque aquí nos traballos estas, cando falo da carne da conservación da carne do porco, aquí traemos a colación de que estes traballos extras non eran exclusivos das mulleres, non eran traballos cotidianos, eran traballos a maiores, non? Podían ser feitos por homes ou por mulleres. Entonces, aquí poño a conservación da carne do porco porque ten que ver coa matanza. A matanza levaba a cabo o home. Era un traballo, o matar un porco levaba a cabo o home. Pero a muller era a que conservaba a carne do porco e tiña que conservarse durante todo o ano. Eso era unha responsabilidade das mulleres. Tamén a elaboración dos embutidos, facer chourizos. Eso tamén a facían as mulleres. Coser e calcetar. E despois, poño aquí rozar e o transporte da leña, que podía ser indistinto. Podían facer tanto os homes como as mulleres, dependendo da zona. Vale? Inclúo como unha terceira categoría dos tipos de traballo da casa os traballos agrícolas. As informantes falaban de botar as patacas, coller o millo, cuidar a horta, as leitugas, etc. Vale. Tamén o levaban a cabo as mulleres. Maioritariamente. O que pasa é que aquí hai que facer unha matización sobre isto que aporto aquí que pon organización matrilocal e patrilocal. Hai zonas de Galicia onde o traballo agrícola era responsabilidade casi exclusiva das mulleres. Hai dúas zonas en particular, que son a zona costeira e a zona onde os traballos dos homes eran itinerantes. É dicir, por exemplo, os canteiros en Moraña, en Camporameiro, na zona do interior. Por que? Porque os homens ausentes non se podían ocupar dos traballos agrícolas. Entonces, era a muller a que se ocupaba da produción agrícola das terras da familia. Despois, nos anos 60, o período que mencionei antes, que é un período de gran cambio social e económico, no que as mulleres se incorporan o traballo de a conta allea,
O traballo agrícola convértese en parcial, é dicir, as mulleres traían un soldo a casa, pero ao mesmo tempo seguían dedicándose ao traballo agrícola de forma parcial, cada vez menos, pero tamén se dedicaban a este traballo de forma parcial. E xa para acabar cos traballos da casa, os traballos das mulleres, os extras, os traballos agrícolas, incluímos os traballos ceremoniais e sociais, é dicir, cando había festas na casa, cando había algunha celebración, eran as mulleres as que se encargaban do traballo de cociñar e atender aos invitados. O home facía de anfitrión, pero as mulleres eran as que se dedicaban ao traballo duro do que era a festa, vale? E despois, aquí tamén inclúo socialización en lavadoiros e outros traballos comunitarios, porque as mulleres tamén participaban en traballos comunitarios como era a malla, a produción do liño, etc. En sectores específicos dos traballos comunitarios, pero que tamén lles servían para socializar ao mesmo tempo, non? O sea, o traballo, por exemplo, da roupa, lavar a roupa, que era un traballo exclusivo das mulleres, servía como excusa de que as mulleres foran ao río, foran ao lavadoiro e puideran socializar con outras mulleres, puideran pasar o rato. Foi moi curioso escoitar aquí entre as informantes de Doade que moitas que lles gustaba ir lavar a roupa do río, inda que fixera frío, inda que fora duro, porque era unha ocasión de sair e socializar, non? E tamén o traballo do liño, por exemplo, cando se facía os fíos, cando se texía, tal, tamén era unha ocasión única, única non, era unha ocasión espléndida para poder socializar. Ben, falando dos traballos da casa, aquí incluín un apartado sobre a herdanza que ten que ver moito con o traballo agrícola. Por que? Porque as mulleres podían herdar, que na nosa sociedade pois é algo bastante habitual, pero que noutras sociedades patriarcais non é así, non? As mulleres non poden herdar, nin dispoñer dos seus bens, sen un consentimento dun home, non? Sexa o pai, sexa o marido ou algún parente. Pois aquí en Galiza as mulleres podían herdar. O que pasa que o sistema de herdanza aquí en Galicia é bastante particular. O sistema de herdanza en Galicia pode ser por partixas, por partes iguais, ou pode ser polo sistema de mellora, non? Cando se aplicaba o sistema de mellora? O sistema de mellora ten que ver co cuidado dos maiores, é dicir, polo xeral, mellorábase o fillo que iba a quedar despois coa súa familia na casa matriz cuidando dos pais, non? Que se chama, unha expresión que se chama casar para casa, non? Entonces, en moitos sitios a mellora faise aos fillos maiores, non? Varóns, depende tamén das circunstancias, se os fillos salían a traballar ou non, etc. Non é unha situación complexa. Pero a mellora tamén se podía facer a favor das mulleres, explícome. En varios estudios que lín sobre a danza en Galicia, na sociedade tradicional, por exemplo, nas sociedades, nas comunidades onde ao lado do mar, onde o home estaba ausente moito tempo e as mulleres tiñan que facer cargo das tarefas agrícolas, a muller era a preferida para mellorar, de preferencia das fillas pequenas. Está recollido en varios estudios, é unha realidade, non? Isto é unha característica da nosa sociedade tamén tradicional galega. Bueno, e agora chegamos a parte da muller a familia. Quixen incluir esta parte no meu relatorio. É unha parte todavía en estudo, porque hai moitos tabús sobre a muller a familia, sobre todo o corpo da muller e a sexualidade, non? Pero, voume intentarei ser breve porque é un tema moi interesante, vale? A muller como se artellaba nas familias galegas? Pois, basicamente, según a relación que tuvera con algún home. É dicir, as mulleres clasificábanse tradicionalmente en mulleres solteiras ou casadas. En nais solteiras
en mulleres viúvas. Bueno, o normal para as mulleres do campo, para as mulleres das sociedades tradicionais, é que a saída fora mediante o matrimonio, que casaran e saíran da casa, non? Había a posibilidade de que quedaran solteiras, entón chamábase solteiroas, despectivamente, non? Pero o estado natural era casar e sair da casa. Pasar do que era da tutela da túa familia a casa... A tutela do teu. A casa do tipo. O que pasa é que despois aquí en Galicia temos varios sistemas. A onde ibas parar xa era outra cuestión, porque aquí en Galicia podías ir parar a casa da familia do home ou permanecías na casa da túa familia, non? Eso depende do que é según a zona de Galicia. Aquí estuvemos preguntando en Doade que sistema se seguía, se había algún sistema predominante, e dixeronnos que non, non? Dependía das circunstancias persoais, laborais e de outras circunstancias, non? Pero tradicionalmente noutros tempos pois era habitual, por exemplo, nunha zona que casaras, o normal é que os matrimonios foran a casa do marido, non? Que casaran, que foran a casa da muller. Bueno, eso depende da zona de Galicia onde nos atopemos, non? Despois podemos falar dun estatus que son as nais solteiras, que aquí en Galicia, bueno, hai varios estudios que falan de que as mulleres aquí en Galicia tiñamos gran liberdade sexual, porque éramos moi tolerantes coas nais solteiras, bueno, argumentos dese tipo, non? Aquí habría que matizar. Hai que dicir que Galicia foi máis tolerante coas nais solteiras porque aquí en Galicia era moi habitual a ausencia dos homes. Explícome. Ese mito da muller traballadora, mandona, que líder, que manda na súa casa, que desgraciadamente nós temos unha realidade aquí en Galicia que é a emigración, que existe desde sempre, especialmente desde a metade do século XIX, de 1860 para diante, de que houve aquí unha fame negrísima e a xente tiña que emigrar, e os que emigraban principalmente eran os homes, e as que quedaban eran as mulleres, e as mulleres tiñan que facerse cargo da casa, dos fillos, das terras e de todo. Ese home había sorte, e o home era bon e tiña un traballo e iba ben e tal, pois mandaba recursos aquí a Galicia, pero moitas veces pasaba de que non era así. Na miña familia ten pasado, eu son da zona do Ortegal, e na miña familia pois teño varios casos de migración nos que aos homes lle foi ben e mandaban recursos e podemos facer casa e podemos facer outras cousas, e hai outros casos en que foi moi mal. Por exemplo, teño un bisavó que morreu e deixou a miña avoa orfa con 4 anos. E despois que deixou unha muller viúva que tuvo que facerse cargo dos fillos, tiña 2 fillos, era pobre, tuvo que mandar os fillos a servir, etc. Bueno, había unhas realidades de que o home ao ser ausente, as mulleres tiñan que facerse cargo de toda a situación aquí, ¿no? Entonces, precisamente por esa situación de ausencia dos homes, as mulleres teñen esa fama de que son resolutivas, que son porque non lles quedaba outro remedio. E así non lles quedaba outro remedio. Entonces, por esa situación, podemos falar de que as nais solteiras eran como máis toleradas, ¿no? É dicir, as nais podían ser donas da súa casa, podían ser xefas da súa familia, pois existían, e non había ese estigma como, por exemplo, había na zona da Meseta, na zona do Levante español, onde unha muller era totalmente repudiada, se quedaba embarazada sen ter un matrimonio, ¿no? É a realidade do noso país. Ao respecto, pero bueno, ao respecto teño aquí recollidas aquí teño unha reflexión sobre unha antropóloga
que di que algunhas versións da suposta Arcadia rural galega subliñaban como trazo identitario para alén do recoñecemento da capacidade de traballo dunha pretendida liberdade sexual das mulleres e a súa autonomía na crianza dos fillos, asentada fundamentalmente no menor rexeitamento da sociedade galega que as nais galegas en comparación co repudio que caracterizaba a outras sociedades, non? Pois aí deixo a reflexión, hai moitos estudios sobre isto na actualidade, e despois tamén hai outra reflexión que pon que nunha sociedade paupérrima como era a nosa, onde había moita fame, había unha escaseza de recursos brutal, sen protección social e con recursos escasos, os fillos significaban supervivencia. Así se debe buscar, quizáis, a proximidade coas nais solteiras e non unha suposta liberdade sexual. Era supervivencia, era moitas veces que as nais tiñan que ter fillos porque despois na vellez quedarían solas, non terían que nas cuidaran, non terían que nas mantuveran, vale? O sea, era unha necesidade vital, moitas veces, non? De mulleres que quedaban solteiras ou que non tiñan descendencia, que non tiñan os medios e que se vían na necesidade o mellor de ter fillos para ter alguén que as cuidara o día de mañá, non? Vale. E despois hai outra categoría que son as viúvas. Aquí poño viúvas de mortos e viúvas de vivos, non? Viúvas de mortos, evidentemente, cando che morría o home. E viúvas de vivos as mulleres dos emigrantes e as mulleres dos mariñeiros, que teñen unha categoría bastante curiosa, non? Entonces, sobre o respecto, sobre as viudas dos mortos, hai un autor que se chama Bondad Portasaní, que é unha eminencia na antropoloxía galega, que ten dedicado moitas páxinas ás viudas, non? Aquí en Galicia. Entonces, quedar viuda para a muller era un cambio tamén na súa vida diaria, non? É dicir, todos coñecemos o que é o loito, o que é o alivio, o que é as convencións sociais das viudas, de que as viudas pois tiñan que guardar unhas apariencias, porque se as viudas salían moito, quería dicir que non lle guardaban respeto ao home, que non lle quería mirar esta viuda que sale, que non quere, eso quere dicir que non lle quería ao home. Bueno, certas consideracións da comunidade hacia a viuda que facía que a viuda tuvese un estatus particular na sociedade galega, non? Eran moi cuidadas as viudas. E sobre este respecto, Bondad fala de que a privacidade da casa desaparece. O reclamo da familia política é moi frecuente e a escaseza de pesar pola morte dos puntos, sobre todo se a viúva viva na contorna familiar do home. É dicir, a comunidade cuidaba moitísimo das actitudes das viúvas, non? Entonces, vixiaban moito que era a súa forma de vestir, que si salía, que se levaba moita vida social. Entonces aquí Bondad fala dun control da comunidade sobre as viudas, é dicir, a viuda ante o medo do rexeitamento e do aillamento, pois seguía un estricto loito polo home, non? Para Bondad, a viuda convertíase en un ser lineal e intermedio, un pouco claro, no que a comunidade lle negaba os caracteres propios do seu anterior estatus de muller casada, levándoa a unha situación de valeiro. E despois, quero falar das viudas dos vivos, xa mencionadas por Rosalía de Castro, e aquí inclúo a categoría de mulleres de migrantes e as mulleres dos mariñeiros. As mulleres de mariñeiros é algo moi peculiar pola produción dos seus medios, polo seu estilo de vida. Entonces, ser muller de mariñeiro supoñía nas sociedades tradicionais de que o home, cando salía ao mar, podía volver ou non. Entonces, eso xa marcaba a vida das mulleres na terra, non? Porque as mulleres tiñan que comportarse transitoriamente como viudas mentres o home estuvera fora, non? Isto é un estudio moi interesante dunha antropóloga
que teño aquí, que se chama Mónica Gómez, non? De que estuvo aí facendo varios estudios. Entón, pois, transitoriamente, mentre o home estaba no mar, a muller tiñase que comportar vividamente como se fora unha viuda, non? É tremendo, non? Despois, as mulleres tiñanse que ocupar na ausencia do home, porque o home estaba sempre fora, podía ser por temporadas, como dicía Rafa, non? De que os mariñeiros mellor botaban todo fora ou moi largas temporadas. As mulleres tiñan que ocuparse da crianza dos fillos, dos traballos da casa, etc. Algo moi curioso que li é que poñía aquí que as mulleres solamente salían, a ver como está aquí, as mulleres de pescadores eran consideradas a un estatus parecido aos de viúvas mentres o home non estuvera na terra. Dice, a vida social era semellante a das viúdas dos mortos para mostrar respeto. Só se saía por traballo, para ir á casa da nai ou á igrexa. Vale, o sea, era unha morte en vida. Sobre todo as mulleres que vivían no primitivo núcleo familiar do home. Despois había mulleres que, aparte do que era o traballo da casa, tamén facían traballo externo, pero bueno, había tamén mulleres que facían traballo externo mentre os homens estuveran fora, non? Entón, podían ser mariscadoras ou podían ser pescantinas. As mariscadoras son as labregas do mar. Aquí poño pescantinas e mariscadoras. As pescantinas eran mulleres que se dedicaban a poxar libremente o peixe e despois iban vendendo polas ruas, non? Polas calles. Era un traballo bastante duro, marcaba e forxaba un carácter, non? E as mariscadoras eran consideradas as labregas do mar. Por qué? Porque, como vedes na fotografía, aquí non sei se o miren, bueno, é unha muller con un aparello parecido a un sacho, rañando a costa, o mar, sacando marisco. Era tamén un traballo moi duro. Dedicábanse tamén a que era coser as redes, a tinguilas, etc. Pero, bueno, o que era o seu estatus como muller de mariñeiro era ese nas sociedades tradicionais. Ben, agora imos falar do corpo da muller. Este é o tema que para min é o máis curioso, o máis tremendo, porque, bueno, aquí hai moitos tabúes, non? O que é a sociedade tradicional. Hoxe temos unha certa educación sexual tanto na escola, polos medios de comunicación, temos outros medios, non? Pero na sociedade tradicional o corpo da muller, o propio coñecemento era moi limitado e tampouco era moi falado, non? Nin entre as propias mulleres. Entonces, aquí falo da menstruación e da preñez, do parto e do aborto. Entonces, a falta de educación e, por suposto, de ciencia, o que era os saberes das mulleres nestas áreas era, sobre todo, por tradición, non? E por certos, vamos a chamalo, certos saberes que viñan de atrás, pero eran que rayaban a superstición, que rayaban o que eran os contos, non? Porque, bueno, aquí teño recollido que, por exemplo, na menstruación, isto era algo que me contaba a miña avoa, dicíame a miña avoa, dice, cando teñas a regla non te podes bañar, non? É unha idea bastante extendida nas mulleres de antes, de que non te podías bañar porque te podías desangrar, porque, bueno, moitas cousas, non? Despois tamén teño recollido aquí algunhas consideracións dun antropólogo que se chama Van der Rodríguez, que, por exemplo, as mulleres que tiñan menstruación non podían tocar as flores porque se secaban, non? Por exemplo, teño outros aquí, espera, Isto recollino porque me parece moi curioso, porque vos estuvemos preguntando a vos nas entrevistas e sabíades algún, como por exemplo que durante a preñez que non se podía comer pulpo porque se non salían os fillos con manchas e con cousas, o sea, son cousas que non están baseadas en ciencia ninguna, pero eran crenzas, bueno, que, bueno, que se contaban. Entón, bueno, aquí teño, por exemplo, unha historia de unha muller que
que non se sabe moi ben de onde veñen, pero que foron calando na tradición, entón, pois, había xente que cría nelas e outra xente que pasaba, non, pois dicía a miña abuela que non se podía comer isto, non se podía comer outro, por exemplo, que as mulleres, que mentras estaban preñadas, tiñan que cumplir os antollos, porque senón o neno nacía allí, que non me atopa por aquí. Con antollos? Sí, no, con manchas que sí, con manchas, que saían as rayas, que saían de forma moi rara, non? Entón, que había que cumplir todo iso. Se comes coellos, hai o deito partido. Se comías coello, podía salir co labio leporino, bueno, remecer as forzas, que se non se estropear. Exactamente, sí, o sea... A zorta. A zorta, sí. A zorta de facer os xorizos. Sí. Bueno, tamén li por aquí que as mulleres que menstruaban, estaba buscando, pero non, bueno, igual. Que as mulleres que menstruaban que non podían facer chourizos nin embutidos, porque reventaban as tripas. É dicir, cando estabas facendo o embutido, se tiñas a regla, mal asunto, porque o traballo iba a salir pésimo, non? Son crenzas que, evidentemente, a sexualidade e o autocoñecemento da muller estuvo moi limitado tanto pola tradición como pola moral católica, non? A idea do pecado subxacente facía que non se falaran estas cousas como era debido, non? Entonces, claro, por exemplo, cando chegaba o tempo, por exemplo, de que unha muller iba a parir, isto tamén é moi curioso porque os partos eran atendidos polas propias mulleres. As mulleres parían na casa, eu dicía na casa, bueno, eu teño que dicir na conferencia que as mulleres parían na casa, e na miña casa quedaron así, pero é evidente, bueno, é evidente para nós. Eu porque escoitei na casa, non? Hoxe unha persoa da cidade dixe, non, as mulleres antes parían na casa de tal e cual, e quedanse así un pouco, non, pero non parían no hospital, non había hospital. Non había médico, non había atención médica, non había protección social. O sea, eran as propias mulleres que se axudaban coas propias mulleres para parir. E quen fora, o sea, desde unha muller que xa parira, que tuvera varios fillos, que tuvera algo de coñecementos, que coñecementos? O sea, que xa pariras, que máis ou menos souberas como iba, como tal. Despois había mulleres como curandeiras ou mulleres sabias que se dedicaban expresamente a eso, non? Pero non era o habitual. O sea, o habitual era que foran as propias veciñas que axudaran as veciñas, non? Os homens non entraban aí para nada. De feito, os homens non se metían en nada no que era a cuestión do parto, non? En serio. Sí, no, eso eran cousas de mulleres. Cousas non, é verdade ou non? O sea, esas son cousas de mulleres, que se ocupan as mulleres. Non, tal. Bueno, moi curioso, non? Claro, sei que tuveron que traballar. E depois, engadín aquí o tema do aborto. O aborto parece un tema interesantísimo, un tema super tabú. Ninguén quere. As mulleres non falan deste tema do aborto. O aborto, a ver, o aborto non é bonito. O aborto, cando se practicaba de forma voluntaria nas comunidades, era porque había algo tremendo detrás. É dicir, ou tiñas un montón de fillos e non podías mantelos, ou simplemente era por unha cuestión de honra, porque eras a muller dun emigrante ou eras viúva nova ou o que fora, entonces a presión social facía que moitas quixeran abortar. O tema do aborto, as mulleres que levo entrevistado, ninguna me quere falar deste tema ou pasa, ou é un tema que o mellor necesita unha profundidade necesaria. Os que si me teñen falado do aborto son os homens, algúns homens, no que é a sociedade tradicional. Resulta que en algún caso que teño entrevistado e que ven falando dos abortos, din que eran tamén homes que facían abortos, non? E sobre todo homes que tiñan coñecementos de veterinaria rudimentaria, non? Sí, así, tremendo. Por exemplo, a min, eu son da comarca do Ortegal, comentaronme que unha muller quixera abortar, era algo tremendo. A mí cando me contaron quedei bastante impresionada porque era un embarazo bastante avanzado, entonces a criatura naceu chorando. E dicíanlle, dalle mamar, e non lle quixo dar de mamar. Contaron unha historia de que despois meteron nunha caixa de zapatos e enterraron nun cruceiro, ali nunha cruz que se chama Cruz do Campo, non? Enterrón neonatal.
Entón, preguntando a maiores sobre como fora o procedimento, tal, dixerame, non, era un home, o sea, non era unha muller que practicara o aborto, era un home que viniera por ali itinerante, que, bueno, era unha cuestión así moi confusa, moi pouco clara. O caso é que nin o instrumental, nin as condicións, nin os coñecementos desas persoas eran axeitadas para levar este tipo de procedimentos e pois acababa en drama, non? Non sei se aquí en Doade sabedes de algún caso destes, pero eu, por exemplo, Teño oído a miña sogra falar de algunha persona, pero de unha muller que se dedicaba a facer abortos. Abortos. Eu teño oído, pero xa digo así... Desfacer fillos, sí, a expresión é desfacer fillos, así como se fan os fillos, tamén se poden desfacer os fillos, non? Sí, unha señora. En todos os sitios hai mulleres que sabían. Sí, no meu caso, no caso do Ortegal, os casos que preguntei, podían ser mulleres como podían ser homes. Os homes tamén, por exemplo, unha muller que contaron un caso de unha muller que parira, entón eran as propias mulleres que atenderan a muller no parto, pero claro, despois falábanme de que para quitar as libras era o resto do parto, non? É dicir, a líquido, placenta e todo eso, tuveran que esperar por un tratante de gando que era especialista pero en facelo en animais. Entonces, así como facían animais, podía facer unha muller, non? A mí todas estas historias parecenme terribles. Eu teño oído ali dunha persona ali na parroquia, desde vello, que paría os fillos e que se enterraba na horta. Sí. Eu isto, logo aquí non sei se te acordas, a nos pillo, e na parte ser que tías algo na nosa familia. Eu teño escoitar eso de vello, de moi vello. Sí, bueno, pois eu creo que un tema, tanto o parto como o aborto, a atención natal e prenatal das mulleres, é un tema que eu creo que debería estudiarse máis en profundidade, non? Que é un tema difícil, complicado, complexo, moi sensible, non? Eu a día de hoxe, coa educación que temos, imaginade como era na vida de antes, non? No que non existía unha educación sexual propiamente, vale? Quería traer este tema, mencionalo aquí, porque parece moi interesante. Bueno, e xa para rematar, que xa creo que me estendín bastante, que vos estou dando bastante chapa. Bueno, quería falar da muller e da tradición oral, non? Aquí falo de control feminino da tradición oral. Eran as mulleres esencialmente as que transmitían os saberes, os contos, os refráns. Moitas de vos, por exemplo, tedes falado de que eran principalmente as aboas, non? As aboas, as mulleres cuidadoras da casa, non? Que se dedicaban a transmitir esta sabiduría popular. Bueno, a tradición oral é basicamente a través de contos populares e do refraneiro, non? Todo o mundo coñece algún refrán ou algún conto de alguna muller, de como eran as mulleres. Bueno, en xeral, tanto os contos como o refrán refírense á vida diaria cotiá das comunidades, non? O sea, dos homes, das mulleres, dos traballos, do ciclo agrícola, de moitas cousas, pero tamén no que é o xénero feminino, non? Entonces, a tradición oral é parcial, é dicir, a tradición oral máis é certo que si transmite saberes, coñecementos, pero no que é o tocante á sociedade, á estrutura social, non acaba de reflexar toda esta complexidade que, bueno, que os acabo de contar aí atrás a complexidade social tal cual era, non? Senón que reproducía en canto ao xénero uns certos estereotipos sobre as mulleres. Explico. A tradición oral pode transmitir ideas sobre as mulleres positivas como negativas, pero dá a casualidade de que son máis ben as negativas e non tanto as positivas. O sea, nos contos populares, no refraneiro abundan contos e refrán sobre mulleres lagazanas, comelonas, que lle pegan aos maridos, mandonas, gobernoas, bueno, etc.
é unha forma de reproducir unha estrutura social ao longo do tempo e así na nosa en todas as sociedades, vale? E despois tamén quería falar de que este control feminino da tradición oral se extendía incluso a un concepto que un antropólogo chamado Jacobson, teño aquí recollido, falaba da censura preventiva do que era a tradición oral. É dicir, eran os membros da comunidade os que controlaban o contido da tradición que se transmitía ás xeracións conseguintes, non? Aquí teño o termo aportado por Jacobson e que consiste en impedir a circulación no ser da comunidade cambiando os motivos daqueles contos que non se consideran axeitados á realidade da contorna. Vale, aquí nos estudios que estuve lendo sobre muller e tradición oral galega, parece ser que as que levaban ese control, esa censura preventiva, eran as propias mulleres, vale? O sea, elas eran as que controlaban o contido dos contos, dos refráns para as xeracións seguintes. E, bueno, sería un pouquinho, esta sería a miña exposición. Sinto moito se non enrollei moito, intentei ser o máis clara posible. É un tema moi complexo, moi complicado, está en estudo. A muller, o traballo invisible da casa tamén se reflexa na historia invisible das mulleres, non? Na sociedade. Entonces, pois, seguiremos estudiando este tema. Bueno, pois agradezovos moito a vosa atención. Quería, xa que estades moitas das informantes que estades aquí, quería agradecervos moito a vosa empatía, a vosa disposición, o voso interese por participar neste proxecto nestes tempos tan raros, por abrirnos as portas da vosa casa. Moitísimas gracias por estar aquí no día de hoxe e escutarme, vale? Moitas gracias.